saudar de forma especial aos representantes dos traballadores sanitarios do Comité de Centros e aquí presentes que veñen de culminar unha semana inteira de encerro no hospital pedindo melloras para a sanidade pública e contra o recorte de camas. A plataforma en defensa da sanidade pública do Hospital de Verín aquí presente nesta Praza Maior con nós. E tamén aos traballadores e as traballadoras do Servizo de Mantemento e da Limpeza do Complexo Hospitalario víctimas da política de privatización do Sistema Público de Saúde.